gracias por acompañarnos hoxe neste acto no que a Deputación de Lugo se suma á conmemoración do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres. Como presidenta de Lugo, da Deputación de Lugo, e como muller, pois quero dicilo con claridade, na igualdade ningún paso atrás. O 8M é un día para reivindicar dereitos, pero tamén para lembrar avances. E hoxe temos todos eses avances, eses dereitos, gracias a aquelas mulleres que durante moitísimos anos e moitísimo tempo loitaron por eles con moitísimo compromiso. E ese camiño todavía continúa. A Corporación Provincial acordou por unanimidade unha declaración institucional con motivo desta data. A continuación, a miña compañeira e deputada de Muller e Igualdade, Marisol Morandeira, dará lectura a este texto. Moitísimas gracias. Bo día. A conmemoración do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, permítenos lembrar, reivindicar e facer balance dos avances acadados. Unha data mundialmente rememorada na que a ONU neste 2026 une a mulleres e nenas para exixir igualdade real de dereitos e unha xustiza para facer valer, exercer e disfrutar eses dereitos. No ámbito provincial, falar de igualdade significa falar de milleiros de mulleres implicadas ao longo dos anos que deixaron e deixan o mellor do seu talento e da súa capacidade ao servizo da veciñanza con responsabilidade, bo facer e rendición de contas. Un traballo cotiá que mantén en pé a Deputación de Lugo e garante que os servizos públicos cheguen a todas as persoas. Desde a Deputación de Lugo queremos poñer o acento neste labor imprescindible e non sempre recoñecido das xestoras públicas, mulleres que dende os espazos de responsabilidade e tamén dende os equipos técnicos sosteñen a administración local e participan nos procesos máis exixentes que afrontan hoxe os gobernos máis próximos á cidadanía. Falamos de mulleres traballando en ámbitos e funcións chave na xestión provincial, como a planificación de servizos, o deseño dos povos e das cidades, a xestión económica, a contratación pública ou programando e prestando servizos á comunidade. Un traballo constante e rigoroso, absolutamente esencial para garantir a continuidade, a estabilidade institucional e a mellor atención, mesmo en situacións complexas como recentemente aconteceu coa pandemia do COVID. Na actualidade, esta experiencia resulta determinante para facer fronte a un dos maiores desafíos do municipalismo, como foi a xestión dos fondos europeos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, coñecidos como Next Generation EU. Nunca antes os concellos e deputacións tiveran que xestionar recursos de tal dimensión, con unha exixencia técnica que require coñecemento normativo, vanguarda, organización, coordinación e unha planificación precisa. En Galicia, unha parte moi significativa desta responsabilidade recae nas mulleres. Ese foi o motivo de poñer este 8M o foco nas mulleres como xestoras transformadoras dos seus povos e cidades, facendo gala dun compromiso e coñecemento do territorio que posibilita que os investimentos non se concentren só nos grandes núcleos urbanos, senón que contribúan á cohesión territorial de toda Galicia e a un desenvolvemento máis equilibrado. Este liderato político e institucional implica tomar decisións, establecer prioridades e garantir a transparencia no uso dos recursos públicos, con rigor e unha base sólida que reforza a confianza da cidadanía nas institucións. En todos os contextos políticos, a igualdade real e efectiva entre mulleres e homes non pode entenderse como unha cuestión secundaria, senón como unha condición necesaria para a eficacia e a eficiencia das políticas públicas. Non hai políticas sen igualdade, non hai xestión sen mulleres, non hai democracia real sen paridade. Por todo iso debemos seguir defendendo o feminismo como un movemento político, social e cultural civilizatorio indispensable para combater todas as formas
formas de desigualdade, discriminación e violencia. É indispensable para reforzar a participación activa das mulleres na política, pero tamén na economía, na educación, na investigación e na tecnoloxía. E, por suposto, é imprescindible para fornecer e ampliar a actual axenda pública con novas respostas a vellas preguntas, como novas solucións para vellos problemas. Neste 8 de marzo, dende a Diputación de Lugo, reafirmamos o noso compromiso para seguir visibilizando as mulleres como xestoras do público, exercendo o poder e eliminando barreiras que aínda dificultan o seu acceso a postos de responsabilidade. Seguiremos loitando por un modelo provincial de desenvolvemento sostible social, económico e medioambiental centrado nas persoas, con perspectiva de xénero, con miradas máis plurais e coa igualdade impregnando a organización e a xestión dos concellos. Traballaremos para lograr espazos de participación para todas e reforzando a colaboración e o liderado de todas elas. Avanzar para que os retos e desafíos que temos por diante se afronten dende o principio de igualdade, recoñecendo as mulleres non só como protagonistas, senón como xestoras do cambio, responsables directas de construir dende o ámbito provincial un mellor futuro. Invitámosvos a que durante todo o ano, pero especialmente nestas datas tan simbólicas, estimulemos conxuntamente a visibilización destes logros escritos co nome de centos de mulleres. Cando unha muller avanza, ningún home retrocede. Cando unha muller avanza, todas dan un paso ao frente. Fronte á ola que nos envolve no momento actual, firmeza nos logros e avances, sen perder de vista o que nos queda por facer. Moitas grazas. Por todas esas mulleres xestoras, por todas as mulleres que queremos transformar o mundo, sobre todo por aquelas que nos apoian e por todos eses homes que tamén nos aupan, nos arroupan e que entenden que o 8M non é cuestión dun día, sino dos 365 días do ano. Moitísimas gracias.